Toda que está en el centro del mundo. Sí. He Todo lo que hay alrededor he aprendido mi español en La Gomera. En La Gomera. Y el director del parque de Por la tradición de la emigración respecto a Latinoamérica, ¿no? Y el patrimonio para nosotros es una fuente ya no solo cultural, un valor cultural. Porque nada, nosotros somos patrimonio, la Dirección General de Patrimonio, la que ponemos multas. Ha generado pues una dinámica muy positiva y le ha dado valor a algo que no me gustaría. Sí. 2 semanas solo. Sí, en la escuela de La Gomera. Nos está engañando, Sí. ¿No? Es imposible. Sí, es posible. Non, como se dice, adaptable. Que no se adapta, que no se adapta a nada. Muchas gracias. Estoy de acuerdo. Muy interesante. Muchas gracias. No Buen puede haber nada trabajo. más bonito que este trabajo. Sí. Muy bien. Venimos de Formentera, Patrimonio Mundial. Muchas gracias. Nada, es un gran placer. Para que se acuerde de nosotros. Sobre el camino, ¿eh? Muy Muchas bien. gracias. Gracias a usted. Sí, es una reunión Sí, de parece una confrontación. Claro. Bueno, aunque aquí también hay chicos y chicas. Sí. Pero Casi. Entonces, ¿Conoces Galicia? Es un paisaje que se podría Cambia mucho. cambiar mucho. Cambia mucho. España es un microcontinente. Sí. Hay Por los contrastes Sí, geográficos, geográficos que existen. Es una cosa pues muy, muy curiosa. Claro, entre los Sí. Bueno, bos días. Acabamos de ter unha reunión na sede da UNESCO ao máis alto nivel, coa máxima responsable de Patrimonio Mundial deste organismo, que é a señora Roessler, na cual estivemos falando das cuestións patrimoniais xerais de Galicia e temos a moi boa nova, nos dou a moi boa nova, que a candidatura impulsada pola Xunta de Galicia referente ás Illas Cíes, Parque Nacional Illas Atlánticas, está xa na UNESCO. Vén de ser recoñecida pola UNESCO, polo cual é un paso moi importante, é unha moi boa noticia, que se me permiten, utilizando un símil futbolístico, quere dicir que superamos xa as semifinales e vamos a xogar xa a final. Esta final é unha final longa no tempo e traballosa, pero que obviamente posibilita que a única candidatura que ata o momento existe e hai en este ámbito poida situarse xa na carreira definitiva, na final definitiva, para acadar ese máximo recoñecemento que é o patrimonio da humanidade, patrimonio do conxunto da humanidade para as Illas Cíes, Illas Atlánticas. É unha moi boa noticia e vai poder demostrarse nesta final que o traballo ben feito ao final ten un recoñecemento e que podemos entre todos traballar conxuntamente para impulsar este proxecto que vai encamiñado a demostrar na final que vamos a xugar agora que as Illas Cíes, Parque Nacional Illas Atlánticas, ten o valor singular, o valor senlleiro, o valor universal para poder integrar definitivamente pois este selecto club que son os bens patrimonio da humanidade. Mi gallego es magnífico, así que me.